son Xosé Constenla, son cantautor. Estamos aquí no meu garito de referencia, o Café Teatro Garigolo de Compostela, e con este vídeo queremos animarvos a participar no meu próximo proxecto. Despois de 2 traballos discográficos, nestes momentos estou facendo unha serie de concertos co pianista Javier Constenla que van a rematar o 28 de xuño aquí en Compostela no Salón Teatro, onde gravaremos o meu terceiro traballo discográfico. Para este proxecto, pois queremos contar coa vosa participación, coa vosa colaboración e pensamos que unha das mellores maneiras de facelo podería ser lanzando unha campaña de crowdfunding na que, como sabedes, podedes participar como micromecenas, aportando pequenas cantidades a cambio do que podemos chamar unhas recompensas. Bueno, se sabedes que unha das particularidades do crowdfunding é que hai un tempo estipulado para conseguir a cantidade financiera que, bueno, estamos pedindo, non? Ese tempo son 40 días. No caso de non conseguir eses cartos, para vos non terá ningún cargo, para mí, bueno, pois é un pouco máis difícil levar a cabo este proxecto, non? Eu xa vin caer a uns cantos entre berros laios e desamparos. Que as recompensas que pensamos, agardamos que sexan atractivas para vos, que aqueles que queirades que veñades o día 28 a asistir a esa grabación en directo e os que non, pois nada, que actuedes como micromecenas un pouco para botarme un cabo, non? Na consecución deste objetivo pois tan famoso. Sumergido entre as ondas en respiración, recordas a túa traición. Son homes e mulleres que cheiran a cartón. No crowdfunding, pois podedes ter a posibilidade de aportar pequenas cantidades, 5 euros, 10 euros, a cambio recibiredes pois o disco que imos gravar, ata cantidades máis elevadas, coas que, por exemplo, podedes ter un directo acústico na vosa casa, no voso bar, bueno, na vosa reunión de amigos. Xéndose das nosas vontades, sumergido entre as ondas en respiración, recordas a túa traición. Son homes e mulleres que cheiran a cartón. Ese 28 de xuño, pois aproveitei para rodearme dunha banda e de convidar a unha serie de cantautores peninsulares e vamos a gravar en directo, ao vivo, ese concerto para un pouco editar o meu terceiro traballo discográfico. Vamos a facer un repaso de algunhas cancións dos meus primeiros discos e ademais vamos a lanzar 12 temas inéditos que, bueno, moita xente me di en ocasións os teus discos gañas moito no directo, non? E precisamente con esa filosofía de querer plasmar o que sucede nun dos meus concertos, pois é este proxecto que está imaginado, non? Entre eses amigos vai a participar Javier Bercia, cantautor madrileño que é moi amigo meu e ademais é mellor persoa, Litus, que o irá desde as terras catalanas, tamén estará Roberto Sobrado e César Decenti, que son un pouco os compañeiros cos que últimamente pois me rodeo nos concertos, non? Temos en cola a confirmación de outros artistas que seguro que vos van a sorprender e que esperemos que se animen finalmente a participar neste proxecto que, como digo, para mí ten un regusto pois moi cercano e moi cómplice, moi especial.